Xa están operativas as novas instalacións da empresa Muradá Crevamar, que este sábado abrían as súas portas nun acto de inauguración moi concorrido. Ademais, os responsables da firma, unha empresa familiar dedicada á acuicultura, asistiu á apertura da nova depuradora unha ampla representación política. O actual conselleiro do Mar, Alfonso Villares, e a súa antecesora, Rosa Quintana, destacaron a gran aposta de Crevamar pola innovación, incorporando a máis avanzada tecnoloxía para optimizar a comercialización de recursos claves na industria galega. Os nosos empresarios galegos van no camiño que hai que ir a hora de crecer e crecer ademais coa modernización con estas instalacións, coa depuración e coa nova cetaria. Por lo tanto, modernización e tamén ao mesmo tempo sustentabilidade. Eu creo que nosotros estamos a apoiar este sector porque ademais é un sector moi importante para toda Galicia. Dámonos conta de que a acuicultura en sí son máis de 2.600 empresas que ten Galicia, máis de 5.600 postos de traballo, que son moitísimos. Nos mesmos termos se pronunciaba a alcaldesa de Muros, quen agradeceu as iniciativas dos emprendedores por dinamizar a economía local para combater o despoboamento. Entendemos que precisamente estas iniciativas son as que crean valor engadido ao noso produto e son polas que temos que apostar porque contribúen a fixar postos de traballo e poboación en zonas que están sufrindo tan fortemente o despoboamento como é a nosa. Coa apertura desta cetaria, a empresa Acuicultura do Atlántico, fundada en 1974, chega xa a súa terceira xeración, da man do actual patrón maior de Muros e presidente da Federación Provincial de Confrarías da Coruña, Daniel Formoso. Esa terceira xeración que siga apostando por desenvolver estes proxectos, por seguir creando riqueza aquí en Galicia e, dende logo, que a cantidade de xente que hoxe veu a visitar esta empresa non me cabe ningunha dúbida que será todo un éxito como foron todos os proxectos que Daniel Pai puxo en marcha.